Ribeira acollerá unha nova edición da Aula Galega de Saxofón no Conservatorio Profesional de Música Enrique Paisal, un ciclo formativo que reúne alumnado de toda Galicia e profesorado de prestixio internacional. O Conservatorio Profesional de Música Enrique Paisal de Ribeira acolle este mes de maio a 18ª edición da Aula Galega de Saxofón, unha iniciativa formativa que reúne estudantes de grau profesional e superior chegados de distintos puntos de Galicia. Isto trátase dun ciclo formativo que se desenvolve alrededor do instrumento, neste caso do saxo, pero aparte destas actividades, aquí no Conservatorio, durante este mes de maio, teremos algunhas actividades máis, como pode ser que tamén termina o curso de frauta, da aula galega tamén de frauta, e tamén o de música antiga. Trátase dun ciclo no que o alumnado complementa a súa formación con docentes de referencia internacional, nun programa que reforza a actividade musical do centro ribeirense. 18 anos levamos facendo este seminario, o que acoden alumnado tanto do Conservatorio de Ribeira como de moitos puntos de xeografía galega. A programación inclúe audicións finais do segundo cuatrimestre, que se celebrarán esta fin de semana no Salón de Actos do Conservatorio, con participación do mestre de saxofón Xavier Casal e do pianista acompañante Takahiro Mita. Tamén haberá actuacións de alumnado e actividades complementarias nunha semana de intensa actividade musical. As audicións estarán protagonizadas tanto polo alumnado, que asiste regularmente ao encontro, como polo profesorado que ven impartir este encontro, que neste caso vai ser Xavier Casal, que é profesor no Conservatorio Superior das Illas Baleares, e o pianista Takahiro Mita, que é profesor no Conservatorio Superior de Música de Aragón. A parte destes dous profes e artistas, estará tamén Roi Barros, que é un saxofonista que tamén foi parte da aula, como estuvo de alumno na aula nos seus comenzos. Ademais, durante a xornada de hoxe celebrouse unha audición de piano e unha reunión informativa sobre as probas de acceso ao conservatorio, cuxo prazo de matrícula xa está aberto ata o 22 de maio. Está aberto o plazo para facer as matrículas ás probas de acceso tanto ao grado elemental como ao grado profesional. O prazo de matrícula remata o 22 de maio. Esta matrícula é para todo tipo de probas de acceso, ben sexa para primeiro de grado elemental, para primeiro de grado profesional ou ben para calquer outro curso, tanto de grado elemental como de grado profesional. Ribeira consolida así a súa aposta pola formación musical, cunha programación que combina ensino, concertos e novas oportunidades para o alumnado que quere acceder ao ensino profesional da música.